Moi boas, que tal? Espero que funcione todo ben hoxe, que hoxe temos un día especial. Hoxe temos un pouco máis de responsabilidade, porque queremos contar algunha cousa distinta ao resto de semanas que nos vemos por aquí. Así que empezamos directo, un poquinho máis tarde do que pensábamos. A idea empezar ás 5, son as 5:10. Imos falar deste fin de semana, desta fin de semana que é unha fin de semana especial, na que nos imos encontrar en Pontevedra un ano máis no Culturgal. Así que non é unha fin de semana calquera, é unha fin de semana diferente. Por segundo ano consecutivo, a CODEGA, a Asociación Cultural Obradoiro Dixital Galego, da que eu son vicepresidente, teño a honra de ser vicepresidente desta asociación noviña, recén nacida casi, pois imos estar por segundo ano consecutivo no Culturgal para darnos a coñecer e para explicar e ensinar cal é o noso objetivo, cal é a nosa misión. E vou compartir un pouquinho, vou baixar o volume que me está aquí molestando da música, e imos falar un pouquinho de como vai ser a feira, de onde imos estar, de que imos facer, imos contar un pouquinho a información esencial, información de servizo. Imos por aquí. Bueno, temos aquí Culturgal, vou poñer a cámara, creo que é mellor, se o poñemos así que se ve mellor. Ben, o Culturgal 2023, xa non perdín a conta de cantas edicións levan, empezou no ano 2007, se non me equivoco, así que 2007, 2023, pois son xa bastantes anos, é un evento que xa está máis que consolidado, seguramente cos seus altos e os seus baixos, como calquera evento que teña esta longa vida, xa. Bueno, estamos nun ano máis, xa tamén coa pandemia un pouco atrás, así que, bueno, a ver como resulta este Culturgal este ano. Para nós, xa digo, a idea é dar un paso máis. O ano pasado a nosa presencia foi casi un pouco precipitada, foi así sin moito tempo para preparala, foi máis ben estar ali, bueno, casi como a nosa exposición pública, non? Sair un poquinho do privado da organización do que foi a fundación da asociación, e agora queremos dar, pois eso, un pasiño máis adiante e facer algo máis que o que foi ano pasado. O vedes Culturgal 1, 2 e 3 de decembro, é dicir, empeza mañá venres, sábado e domingo, horario ao público de 11:30 a 2 da tarde e pola tarde de 4 a 9 da noite. Por experiencia de outros anos, eu creo que a primeira vez que estive no Culturgal, como asistente, por suposto, foi no 2012. E por experiencia, depois de moitos anos, non fun todos os anos, pero o sábado é o día forte, o día no que hai máis xente, familias, cando máis se nota, pois eso, a afluencia de público, probablemente o sábado pola tarde é o momento máis de presenza de máis xente, no Pazo da Cultura de Pontevedra. Precisamente, pois, falamos un poquinho tamén de o lugar onde se celebra. Di Farón aí que esta volta non pode ir e que dá moita rabia. Da verdade que a mellor as datas non son as mellores, pero nin por tempo meteorolóxico, nin por tempo no que vivimos, pero, bueno, é así como nos coincide, non? Lamentablemente. Algún ano tamén eu quería ir e non poder, pois lamentámolo e verémonos noutra. Algún día Ludetea poderá vir, non? Ludetea, que día aquí que nunca tiveches a oportunidade de ir. Bueno, pois algún día, por suposto, algún día. A sorte que é cada ano, co cal, se non é un ano, pode ser outro. A mellor a partir de agora, pois, buscas na senda do ano que ven, reserva espazo, porque a vez sempre é na mesma fin de semana. Sempre é aí final de novembro, 1 de decembro. Así que na fin de semana que quede máis cerca destas datas, sempre, por lo menos nos últimos anos, creo que salvo o primeiro, que foi no verán, penso que a primeira edición foi no verán, a partir de entón, da ISA. Moi boa, Somedarella, que tal? Boa tarde. Bueno, contento realmente moi contento e casi emocionado da cantidad de xente que está entrando. Eu agradezo moito a vosa presenza, non? Creo que o sentido de facer isto é que tamén estedes vos por aí e que comentedes o que pensades.
Pois aí tedes a foto do lugar, estamos falando do Pazo da Cultura de Pontevedra, seguramente moitos coñecedes este recinto, é un recinto, bueno, no que xa se leva celebrando cultural desde hai moitos anos, non sempre, un ano foi na Coruña, pero nos últimos anos sempre se celebra neste espazo, que é un espazo bastante fácil de chegar, e creo que calquera persoa que veña a Pontevedra, pois, bueno, que coñecedes a zona, está cerca do estadio de Pasarón. O estadio de Pasarón quedaría aí por un lado, a zona da Xunqueira, a zona onde están institutos, está a Escola de Idiomas, está o campus universitario, o Centro de Formación e Recursos, ben, é unha zona que moitos coñecemos de movernos por aquí en cursos, en actividades educativas, culturais, así que, bueno, é unha zona que casi diríamos reservada para este tipo de acontecementos. Eu penso que mañá venres vai haber un pouco de problema, creo, no que é o aparcamento, o estacionamento, porque coincide, creo que co partido da selección española feminina, que xogan en Pasarón. Entón, non sei como estarán as cousas, que coincidan os dous eventos ao mesmo tempo. A ver, pode supoñer a mellor algún atranco no que é o estacionamento. Como vedes, a parte dianteira do estacionamento seguramente é o que se reserva para as persoas que teñen postos. Aparcar a cangas, exactamente. Aparcar a cangas ou non sei onde, ou aparcar a pollo, o mellor. O aparcamento é grande, pero bueno, estes días se hai partidos, se hai culturgal, en fin, a cousa non está tan... non hai tanto sitio. A parte dianteira vai estar reservada para as persoas que temos postos, hai un posto, un lugar para cada un, así que, bueno, espero que non sexa complicado aparcar estes días no estacionamento do Pazo da Cultura, e como vedes a entrada é por esa parte por onde se entra o recinto. O recinto é toda esta extensión. Hai algunhas zonas tamén de un espazo de arte, exposicións, auditorio, e aulas tamén hai, porque hai obradoiros, pero o que é o centro, digamos, das actividades é neste espazo amplo, longo, do Pazo da Cultura de Pontevedra. Ben, máis avanzamos. Teño aquí isto. Vale, billeteira, claro. Cobran entrada, o cultural, cando empezou os primeiros anos, era gratuito, acceso libre, gratuito. Creo que foi no ano 2014, por aí, 2014, 2015, que decidiron ese cambio, foi un cambio importante tamén, un cambio polémico no seu momento, seguro que foi polémico no seu día, pero que se mantén desde entón, que é o cobro de unha entrada. E os billetes, as entradas, pois teñen estes prezos. Individual, 5 euros, 3 euros comprada en anticipada, que se pode comprar na web de Culturgal. Bueno, compensa, sobre todo, especialmente, como vedes, se ides coller o abono de 3 días, de 9 euros a 5 euros, pois hai diferenza, non? Despois tamén hai estes packs familiares, porque o Culturgal é evidente, teñen claro, son conscientes de que gran parte do público que acode, especialmente, xa digo, no sábado e no domingo, familiar, hai este bono familiar de 3 días, de adulto, máis un menor de 15, o sea, un adulto acompañando a un menor, 7 euros, e o bono familiar de 3 días para 4 persoas de 12 euros. Eses son os prezos das entradas. Tamén, cando era gratis, aquí lo debía ser Chiquilande de todos os casos, tens razón. Sí, que, bueno, ese debate tamén está aí, non? Na cultura, o acceso a este tipo de cousas, de recintos, hai que pagar, non hai que pagar. Bueno, creo que na entrevista que lle fan ao director deste ano, Camilo Franco, el tamén, creo, se non me equivoco, que fala deste asunto de como a cultura temos que acostumarnos tamén a que ten un custe e a que hai que pagar pola cultura tamén. Porque senón desvalorizamos as cousas. Pasa algo parecido coa educación, non? Que é gratuita, e iso tamén, porque é acceso para que todo o mundo poida acceder, pero tamén ten ese hándicap, non? Ben, Asociación Cultural Universitaria Galego, de que estamos falando, imos estar no posto 43. No posto 43, no stand 43, aí estaremos nós este ano, xa digo, 1, 2, 3 de decembro. Eu particularmente seguro que estaría o sábado e domingo. Venres vai ser un pouco máis complicado. Sobran 10 postos, a verdade. Sobran 10 postos, pero espero que non está incluído o noso, nos que sobran, non? Esperemos que sobren 2 postos que sexan os demais. Creo que tamén foi, ahora que falai Pusquis Celta por certo, benvido a Pusquis Celta, que estaba aí antes saudando, creo que tamén eso cambiou nos últimos... mellor,
Vale, de acordo. Agora entendín. Vale, 43 menos 10. Es que estades co 33 e que, ostras, claro, 43 menos 10, 33. Non, o 33 creo que estaba ocupado, Cando nos fomos a facer a reserva, xa quedaban pouquiños postos, por certo, ahora que sacas ese asunto, non? En canto se abre o prazo de solicitude de postos, en poucos días, a cousa, vamos, que quedaban 3 ou 4 postos nada máis cando nos intentamos aí entrar a facer a nosa solicitude. Así que, aos pouco de facer a nosa, xa non quedaba posto ningún. Así que o 33 debe estar ocupado por algún fanático. Que imos facer? Pois o que dicía antes, que nos o ano pasado estivemos ali presentes, a verdade que foi interesante, foi unha boa experiencia, especialmente porque puidemos coñecer xente, puidemos desvirtualizar xente da rede toda de creación de contido digital en galego. Para mí tamén foi unha experiencia a nivel persoal tamén moi agradable, moi fabulosa, estar compartindo tempo e poder comunicar, non a través das videoconferencias, non a través do contacto do persoal en presencia, e moito mellor. E xa digo, foi unha experiencia positiva. Sen embargo, somos conscientes de que o ano pasado a nosa presenza no Culturgal foi un pouco testimonial, no sentido de que non tiñamos un programa de actividades, máis ben foi darse a coñecer, repartir un pouco os dípticos, explicar un poquinho cal é o noso obxectivo, non? En canto a explicación do noso obxectivo, falámoslo moitas veces entre nós, na directiva, queremos que se saiba, que se entenda ben o que nós queremos facer, porque non queremos malas interpretacións, non queremos ocupar o espazo de ninguén, senón que queremos servir como de abrazo, como di Fran da Lobeira, que é o presidente, abrazar as comunidades que xa existen, non dicirlle a xente o que ten que facer, por suposto que non, senón unir forzas, e tratar de darlle esa unión de forzas a que nos pode permitir pois, que ter unha certa presenza, pero realmente o noso objetivo é ese, non queremos ocupar o espazo de ninguén, ni moito menos. A xente, para formar parte da asociación, primeiro, para formar parte do que son o motor de busca, non fai falta nin ser socia, nos nin reclamamos eso, agradecemos moito aos socios, as socias, porque é o que nos permite poder estar en sitios como Culturgal, que o prezo que hai que pagar por ter un posto pois, é bastante elevado, e se non fosen polas cotas das socias sería imposible facelo, así que as socias, que afortunadamente temos un bon número de socios e de socias para o tempo que levamos, así que estamos moi agradecidos con respecto a ese apoio das socias que nos permiten facer este tipo de cousas. Que imos facer de novo? Como digo, imos este ano, no sábado día 2, imos facer directos desde o Culturgal. Queremos abrir un pouco o Culturgal a través das redes, a través do Twitch, faremos na canle de Twitch en galego, faremos de mañá e tarde un directo con entrevistas, contando un poquinho como é o ambiente que vivimos por ali, queremos falar con xente que vai ali como expoñendo o seu proxecto, queremos tamén que as socias que se acheguen por ali tamén teñan un espazo para que poidan difundir o que las fan, tamén asistentes, persoas público, así que tratar de facer un programa en directo, xa digo, en 2 fases, mañá e tarde, na que imos ter pois, xa xente desde o principio, bueno, xente que nos pode transmitir un poquinho que é o Culturgal, como ven o Culturgal, que perspectiva ten a cultura galega nos tempos que vivimos. Imos empezar ás 10:30 da mañá do sábado, e imos empezar temos aí unha entrevista xa pactada para entrevistar o director do Culturgal deste ano, que como decía antes é Camilo Franco, ourensán como a min, escritor, xornalista cultural. Falaremos con el casi ao comezo do directo deste sábado, así que falaremos con el e trataremos de sondear un poquinho como vai ser este Culturgal e que liñas se queren traballar. Eu, polo que leo das últimas entrevistas a Camilo Franco, el trata de incidir moito nesto das culturas galegas, non? De diversificar o concepto de cultura galega e facelo máis rico. Tamén fala moito da cultura como algo divertido, algo aberto, algo que non sexa pesimista, eu creo, trata de ser optimista. Bueno, tamén creo que é unha idea que comparto. E iso pola mañá e tamén pola tarde. Temos xente xa, coa que temos entrevistas para eses directos. Falaremos, aparte de con Camilo Franco, imos falar tamén con Iria Taibo, que é a presidenta da Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación. Falaremos tamén cos creadores do cómic Sentinelas de Lúa Carmesira, Editorial da Galaxia, con Andrés Castro, Ozo Perozo, Alexandre Senande.
falaremos tamén con Marcos Maceiras, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, falaremos tamén con David Vázquez Novoa da Federación de Teatro Aficionado de Galicia, falaremos tamén con xente que tamén son socios da nosa asociación cultural, tamén colaboran desa maneira, como é a xente do Exército Mequemeque, con eles falaremos pola tarde. Falaremos tamén coa coordinadora para o estudo dos mamíferos mariños, que teñen sempre un posto tamén con cosas interesantes, e seguramente con moita máis xente que iremos pois, coñecendo ao longo da xornada. Así que temos o sábado un día tamén de traballo, no que queremos, de verdade, queremos transmitir, queremos facer algo que quizás teria que facer a Televisión de Galicia, que é transmitir en directo desde o Culturgal e tratar de facelo o mellor posible. Nos non somos profesionais disto, pero imos facelo, pois eso, o mellor que poidamos. Esa é a nosa intención. E con respecto a isto, claro, isto vai un pouco en la liña do que decimos da función, do objetivo principal da asociación, que é servir un pouco como de almacén. Aí facemos o celeiro do contido digital en galego, pero non queremos que quede aí pechado, queremos darlle saída, queremos abrir a porta para que se coñeza, non? Eu creo que moitas veces, tamén pola experiencia como docente, pasa moitísimo isto, ainda pasou esta semana, que os docentes, como o resto da sociedade, non coñecen moito do que se fai. Quedan sorprendidas cando lles descubres pois, xente que está facendo vídeos en YouTube en galego de cousas que teñen que ver coa cultura popular, coa literatura, coa ciencia, en YouTube ou en outras plataformas. Despois as túas compañeras, a mí pasa isto no colexio, despois pídenche máis, queren saber máis, queren que lles digas con máis cousas, porque os utilizan despois como recurso na aula, non? E de verdade, creo que neste sentido son máis ben optimista. Eu vexo que hai canteira. Ainda falaba hoxe pola mañá coas miñas alumnas de sexto de primaria, que son nenas que xa están aí cumprindo os 12 anos, están 11 para cumprir 12 anos, a maior parte delas no ano este que vai empezar, e como teñen a fortuna de contar cun equipo, con un ordenador, que ten unha cantidad de aplicacións bastante notable, entre elas o Audacity, o OpenShot, o OBS e algúns programas máis, pois estamos empezando a animalas a que fagan os seus podcast. Outro día, cando descubriron que se podía editar co Audacity, unha cousa moi básica que non era moi complicado, pois algunha nena xa dicía isto de quería facer o seu podcast e ao final chegou a casa e púsose a facer o seu podcast. Nenas de sexto de primaria. E a satisfacción que la sentían de entrevistar na casa ao seu irmán e poñerlle música e facer eso, combinar a música cos trozos de transición, bueno, para unha nena de 11, 12 anos eso é esa sensación creo que pode quedar. Así que digo, eu creo que hai potencial, hai medios e agora tocanos quizá esos que xa somos un puño máis veteranos, pois darlle esa saída e creo que a asociación pode facer ese papel mellor que ningunha. Para eso naceu realmente, así que ese é o seu objetivo. Que o objetivo é que o protagonismo estea no consunto. Falando disto, imos entrar na página web da asociación. Comparto aquí a pantalla. Vale, temos unha página web que non é por tirarnos a nos mesmos flores, pero o traballo que fixo aí especialmente Fedello, que é tamén un baluarte importantísimo da asociación, foi capaz de lograr unha web que xa non é únicamente que é esa web da asociación, e creo que é unha web que ten utilidade para calquera persoa que busque proxectos, recursos en lingua galega de distintas temáticas. O motor de busca está guapa, como di aquí o Pusquis Celta, está moi guapa, a verdade é que está moi chula. Creo que tamén o traballo que hai detrás tamén é para recoñecer, porque é moi completa, porque permite, vamos ver agora, vamos entrar no que eu busco. Temos aquí, bueno, algúns proxectos destacados, últimos, recentes, ou que están así en destaque, e despois temos esta, que isto que sí que hai un traballo detrás moi importante, porque é un traballo difícil a veces, ou difícil moitas veces, o de etiquetar os contidos que existen, non? Falamos de unha comunidade moi ampla, aí vedes que hai 777 proxectos en total, 56 deles son os que están relacionados con persoas que están asociadas á Codega. Lóxicamente, nós
dentro da asociación queremos o poder da asociación e o poder do que estamos facendo é que haxa un número grande de proxectos. Evidentemente, os que están asociados tamén teñen un mimo especial, é lógico tamén, porque tamén son os que nos axudan con máis, tamén a súa aportación económica para poder soster esta web, para poder ir ao Culturgal, ao Festigal, como foi no verán, así que, bueno, temos esa etiqueta, pero se desmarcamos esa etiqueta, pois teremos os 777 proxectos e podemos buscar por distintas temáticas. Como vedes aí, xa digo, o traballo de indizar toda esta información, facer ese perfil de cada unha, pois podemos buscar, por exemplo, feminismo, e temos filtrado os proxectos de feminismo, son 19 os que aparecen aí. Podemos tamén aplicar filtros por plataforma, podcast. 18 deles son podcast. Moi importante a presencia dos podcast. De verdade que tamén é unha conclusión que sacamos na asociación, non? Que as persoas que fan podcast son as que máis dispostas estiveron a facerse socias e proporcionar o perfil do seu proxecto para integralo aquí, así que o mundo do podcast que empeza antes que, evidentemente, que o Twitch e o YouTube, que vende máis atrás, nestas tres comunidades que temos, non? Podcast, Twitch, YouTube, o podcast, pois é como que ten máis tradición, realmente. Así que hai moitos podcasts de hai moito tempo, hai podcasts que se foron, digamos, deixando un pouco de lado, é un traballo tamén complicado e difícil, o de manter un podcast con esa continuidade que require, pois tamén é un traballo que tamén é para facelo, para pensar nele. E é un pouco que temos podemos buscar por calquera temática, de deporte tamén temos incluso asociadas de deporte, temos aquí Sansa Dorniño, que fala a Sansa Dorniño, que fala de moitos temas, Fica coa bola, que é unha canle de Twitch en YouTube tamén, tamén fan un traballo interesante sobre deporte en Galicia. E que máis temos por aquí? Bueno, se podemos buscar por Twitch, os que estamos en Twitch, aquí temos proxectos que están asociados con Ocho Galego, Descifrando a Historia, as Gomas Planes tamén, Balea Vermella, que, bueno, deixaron unha gran pegada tamén no que foi a divulgación de ciencia no Twitch, o allá algún día volvan. Bueno, Pablo Rodríguez Vila, que decir de Pablo Rodríguez Vila, que é o mestre que ten a comunidade de seguidores docentes máis grande de Galicia, con diferenza, información que el proporciona, o traballo que el fai tamén no Discord, non solamente no Twitch, bueno, tamén é para destacar. Temos aquí Vías Santas, Fica coa bola, Orgullo galego, dicir, grandes do contido digital en galego, polo que fan. Estou aquí eu, modestamente, a miña esquiniña, Clan Kirfet, que agora xa está integrado, digamos, en Galiza en Gamer, que tamén é un grupo no tema dos videoxogos e actualidade, pois, grandes logos, pero grandes despois, Grandes non me daba conta que eu detrás, eu de grande teño pouco. Os grandes os demais, eu nada, eu realmente, sabedes, a miña aportación, eu contribuo cun graniño de area, manipulo, isto é manipulación, isto é como os sons dos audios do bar que non saen, se saíran os audios do bar sería como isto. Twitch en galego é a canle que nós que non queremos que mantense a canle de Twitch en galego, non hai unha canle da Codega, senón que utilizamos a canle de Twitch en galego, porque dicíamos antes de que nós aproveitamos o que xa existe, o traballo que xa se fixo antes, non queremos chegar aquí e parecer que somos os que inventamos a pólvora, porque non pensamos así, desde logo, non temos esa idea. A Lobeira Today, que dicir da Lobeira Today, para min tamén, todo isto de estar metido neste asunto da Codega, para min tamén foi a oportunidade de coñecer a un home extraordinario, que é Fran da Lobeira, é un home orquestra, eu sempre o comparo cos homes orquestras, porque é capaz de todo, é capaz de facer traballos que para outros seguramente diríamos non, non hai nada imposible para Fran, é un grandísimo Fran, o que o Fran realmente creo que a asociación ten moito del, non somente porque sexa presidente, sino porque ese carácter que ten el, tamén moi conciliador, de distintas sensibilidades, pero sobre todo unha persoa con un impulso e unha enerxía grandísima, é unha persoa de verdade fantástica, porque transmite pois esa paixón polo que fai. Así que a Lobeira Today é unha canle esencial. Anxo Sánchez tamén, bueno, forma parte de Orgullo Galego, como ben sabedes todos, tamén aquí está, figura tamén como a súa propia canle persoal, ainda que, xa digo, seguro que coñecedes todos por participar xunto con Borja no Orgullo Galego, que sen dúbida tamén podemos dicir que é a canle, se falamos de unir
Facebook, Twitter, YouTube, Twitch, digamos, no global, sen dúbida máis potente, por lo menos en seguidores, sen dúbida non hai dúbida ninguna, é Orgullo Galego, non? Temos aquí a Tranciño, que tamén fora parte da directiva, e tamén no tema de historia, que é o seu forte, pois tamén, por suposto, Tranciño, que tamén é a súa aportación moi valiosa, Xmanco tamén, que tamén leva o seu tempo aí, que xa coñecemos de hai tempo, Hanabi, que por suposto, Arcaine, e parece aquí o máis grande de todos, que está para o final. Isto sí que é manipulación. O Puskis Celta, que tamén está aquí, anda por aí no chat, pero que saibades todos que tamén Puskis Celta, por suposto que tamén está aquí, sobre todo facendo videoxogos, facendo coñas, no seu sentido de humor, que sempre lle dá volta a algo. Din que o bo faise esperar, aí está a cousa. O bo faise esperar. Pois non che de último, pero non te podes ofender, porque é precisamente por iso. Estás de último, pero de último por ser o mellor. Eu vou facer Puskis de por os seus archivos. Pois estaría ben facer aí unha especie de webs, non? Serie de Puskis de por Puskis Celta. Que se atopan aí no medio, na AP9, non? Puskis de por Puskis Celta en la AP9. Estaría guai eso. Ben, fixen un pouco de autobombo dos asociados, realmente aquí, a parte das asociadas, como digo, hai moitos máis proxectos, non fai falta, iso é unha cousa que creo que hai que insistir sempre, non é necesario ser socia para formar parte aquí do motor de busca, así que bueno, saudamos a xente que entrou por aí. Dindonfer, que tal? Boa tarde, dos do Rei, moi boas, dos do Rei, que tamén outro dos que tamén ten un papel moi importante no funcionamento da propia asociación, por suposto, dos do Rei, Fora de Mapa, que quizás é o podcast con máis continuidade, por menos no tema que ten que ver con linguas, con xeografía, política, cultura. Realmente, creo que, falo por min, creo que debe ser o podcast que ten unha estrutura como máis definida do que quere facer. Non sei, creo que dá a sensación, polo menos, que o que eu percibe, non? De persoas que fan un proxecto e ese proxecto ten unhas liñas claras do que queremos facer e a onde queremos ir. Eso, que se marque desde o principio, pois creo que tamén ten mérito, tamén debe ser un pouco difícil, non? Porque moitas veces nós, o resto, polo menos eu, andamos tanteando distintos pavos, non? Fora de Mapa, en proxecto, pois eso, para dar divulgación ás comunidades lingüísticas, culturais de Europa, non? Fundamentalmente, se non me equivoco, e de partes de Europa que descoñecemos, ou por menos das que sabemos ben pouco, non? Somos nicho. Ese nicho que tedes é un nicho moi particular, non sei se tedes competencia nese tema. Pero bueno, se hai competencia tamén benvida esa, porque aquí a competencia é, como decía aquel debuxo de Castelao, que para min é a referencia fundamental cando penso en todo isto, aquilo de na obra, non, que cabía todo o mundo, non? Aquilo de non lle poñas chatas á obra, únete a ela, que hai sitio para todos. Eu creo que tamén no que, por lo menos esa é a idea que nos temos, non? O de contribuir, non? Facer cada unha a súa contribución no apartado que un queira. Eso, cada un pode contribuir no que sabe, no que lle gusta. A veces simplemente o que che gusta, non? O que che gusta facer. Non fai falta ser sabio para facer contido digital, non? Evidentemente, a calidade tamén importará, seguramente a longo prazo, pero nos queremos esa aportación da xente. Dos do Rei tampouco pode estar na fin de semana en Pontevedra, en Amagua, pois sí, en Amagua non poder, pois eso, atoparnos ali no posto 43, a xente que poida ir, que se anime, que, como tamén dicimos estes días, evidentemente o posto que temos na asociación, no Culturgal, non é un posto para a directiva, é un posto para as socias, así que se as socias queredes promocionar o que estades facendo, se queredes explicar nese directo que imos facer cal é o vosso proxecto, cal é a vosa idea, non fa falta que ese son un proxecto moi elaborado, senón que é o que vos gusta facer, darvos a coñecer, que a xente saiba quen sodes, que vos poñan cara e nome, e que se queredes tamén difundir volantes, ou flyers, ou dípticos, ou algún tipo de material da vosa canle en particular, por suposto que é unha oportunidade que tamén se queredes aproveitar, os encantados como directiva de que o posto sexa de utilidade para a xente que forma a asociación e para a xente en xeral que fai cousas en galego. Así que
Non queremos eso, que se pense que o posto é únicamente para nós, non? O posto, a asociación paga eses cartos para que as socias tamén saquen proveito de estar ali, dese espazo de difusión, que creo que é un espazo de difusión moi importante, se non o máis importante que sucede en cada ano en Galicia. E que máis? Queríamos ensinar algo, agora foise un pouco o santo ceo, non sei que vos quería ensinar, bueno, eso, en principio animarvos a que entredes na web da Codega e que busquedes a temática que vos interesa e telas un poquinho controladas, porque non é fácil. Día idos do Rei. Por certo, participei en 2 conferencias digitais, unha italiana e outra europea, e quedaron flipados co Obradoiro e o Pod galego. Bueno, pois alegramos moito de que a xente recoñeza tamén pois eso, o que estamos facendo e a calidade do que se está tratando de artellar desde unha asociación cultural que lógicamente somos persoas que non nos dedicamos a isto, é unha asociación cultural, non é unha empresa. Nos temos tamén ter claro por onde nos movemos. Somos, incluso, curioso, porque na directiva somos persoas de distintas procedencias, non? Temos procedencias diferentes. Vimos a docencia, Fran non ten nada que ver coa docencia, temos persoas que se dedican á traducción e interpretación, persoas que teñen máis ben que ver co tema do cine, a creación audiovisual, en fin, a verdade é que é unha variedade grande. Pero, afortunadamente, hai un punto en común que temos, que é o que nos une e o que fai que nos poñamos de acordo, que é pois esa idea de promocionar, difundir as cousas que se fan en lingua galega, ese é o noso criterio fundamental, lingua galega, evidente tamén, cunha serie de requisitos de contidos, non estamos dispostos a promocionar contidos que, digamos, van contra a sensibilidade da xente, non? Como dicíamos o ano pasado, ser persoas, falar galego é ser persoas, por resumilo brevemente. Cando foi a fundación da asociación, no ano 2022, pois, claro, tíamos que, bueno, crear un pouco unhas liñas, estatutos, o que crear, como unha asociación que somos, evidentemente, é necesario facer uns estatutos, e aí tamén quisemos marcar un pouco cal era a nosa liña, non? Entón, aí foi tamén un traballo de reflexión do que queremos facer. Bien as dúas iniciativas como exemplos de boas prácticas que podían, espero que poden poñer aquí, bien as dúas iniciativas como exemplos de boas prácticas que podían trasladarse a outras comunidades de outros idiomas minorizados. Pois mira, está ben que outras linguas que tamén viven esa situación de minorizadas, pois que, bueno, saiban que tamén hai un campo que hai que aproveitar, non? Unha potencialidade, unha maneira de difundir a cultura propia. Culturas que moitas veces, pois eso, quedan ocultas por unhas culturas dominantes. Nos vivimos nun estado que non é como outros estados, vivimos ao lado dunha cultura moi dominante. E iso tamén afecta a nosa forma de vida, non? Vivimos ao lado dunha lingua moi potente, realmente, en outros lugares non sucede o mesmo. Vivir ao lado dun idioma que é entre os 3 primeiros do mundo é algo que nos fai peculiares. No resto de lugares onde hai linguas minorizadas, pois, quizáis é máis fácil, non o sei. Sería interesante, así que... Moi ben. Bueno, pois, que vos quería ensinar? Quería vos ensinar, precisamente, pero unha curiosidade casi persoal. Vamos a ver por aquí. Isto de utilizar os medios de comunicación, de utilizar as tecnoloxías para promocionar a cultura galega, a lingua galega e a cultura en xeral, a min non me nace de xeración espontánea. Foi algo que aprendí desde pequeno. Ainda outro día na casa, revolvendo entre os papéis do meu pai, que faleceu no 2021, atopei un libriño, un opúsculo escrito por él, José Paz Rodríguez, ese era meu pai, José Luis Fontela, que tamén foi outro, creo que ainda vive, profesor de Pontevedra, e escribiu este libriño, O emprego dos más media na escola para a normalización da cultura propia, o caso da Galiza. Ano 1984. Tiña eu 11 anos cando meu pai xa estaba escribindo un libro no que fala de cousas que podíamos decir que son casi actuais, non? De como utilizar os medios de comunicación. Claro, non existía YouTube, nin Twitch, nin nada disto, pero sí que existían xa os comezos casi dos vídeos, o cine, por suposto, a prensa escrita, a televisión, a radio,
como meu pai xa pensaba tamén nisto naquel tempo, pensaba que había que facer algo neste terreo no tema educativo, así que, bueno, eu son fillo de quen son, co cal, cando vexo isto e atopo isto, digo, ostras, mira, casi sen darme conta, sin ser consciente, pois algo del aprendí, non? Algo del copiei. Bueno, é o texto que vai contando aquí, vai facendo un texto, non é un libriño pequeno, pero realmente estimo botando unha ollada agora, ten ideas que son digamos, actuais, de como os medios de comunicación en relación coa escola teñen que ter esa simbiose a que permite, pois, tamén que unha cultura como a galega, que naquel tempo, mirad, ano 84, non? Estamos aínda nacendo case autonomía, non? Estamos falando dos 80, 81, Estatuto de Autonomía, deses tempos, así que 84 xa choveu, non? Hai algún apartado que fala do espírito crítico, a mí se sorprende, en algún apartado fala aquí de para nós, como no caso de introdución da informática no 84, tamén falan disto, trátase de provocar unha aprendizaxe en que o esencial reside no exercicio da facultade de xulgar, de operar e de o facer a partir do espírito crítico. O sea, algo de que falamos hoxe en día, que as normativas que se fan hoxe en día falan tamén disto, de que aprender a utilizar as novas tecnoloxías non é únicamente a destreza técnica, sino que ten que ir acompañado tamén de un espírito crítico ante o que temos diante. Así que é un libriño que, cando eu xunto estes libros, teño máis, teño outro aquí para tamén del, pois un poquinho para min emocionante tamén, e ten que ver tamén con estes proxectos no que un se mete. Eu moi a gusto métome nestes fregados, diría outro, porque creo neles desde hai moito tempo. Aí Dios me darei contestando dos do rei, non? Que, bueno, antes Farún, que comentaba isto de un precursor, de visionario, iso que non había internet, certo? Non había internet, nin había casi nin proxecto de internet, non? Bueno, non sei se internet, como proxecto ao inicio estaba nestes tempos, pero logo non había nin idea de internet, creo. E aquí contesta o Medarella, non? A dos do rei, que enchida de peito que contas pola parte que me toca de Pod Galego. De Pod Galego, unha desas tres patas da codega, Pod Galego, aquí temos ese cariño especial e ese respeto tamén, os que estamos na directiva. Eu particularmente non é no podcast no que eu faga algo, non, é dicir, eu me ven no Twitch, me ven en canal de YouTube, pero as persoas que fan podcast, para min, de verdade, toda a miña consideración do que están facendo, que a veces o de dar continuidade a ese traballo, realmente, se comentarios como este animan a continuar, a dar máis de un mesmo, pois fenomenal. Así que tamén de recoñecer, agradecemos aquí a dos do rei que non se queden con estas cousas, que as comente, que as comparta, porque tamén anima, non? Tamén nos anima a ver o que estamos facendo. E ensinábamos este libro, outro libro que tiña meu pai, porque ten bastante que ver coa fundación da nosa asociación. Cando nós fixemos a asociación, eu, naqueles tempos, estaba con este libriño, neste libro de meu pai, que meu pai era un gran seguidor, para ele unha das persoas máis importantes da cultura galega, da educación, foi Viqueira, e de Viqueira, precisamente, do que sacamos unhas palabras de hai xusto 100 anos, nas que fala de, vou poñer por aquí, se podo, xa topo, bueno, temos aí a Viqueira, unhas palabras que quizáis resoan o seu eco 100 anos despois, agora que estamos nesta iniciativa, collendo un pouco o que el dicía, non? El dicía isto falaban de Galicia, non? Para el, o seu desexo para Galicia era que fose un pouco culto, nobre, traballador, creador do máis alto que exista nunha terra fecunda, unha inmensa perspectiva de searas e bosques, de talleres, de portos, de poesía, de ciencia, de ideal. Decía el, esa é a nosa Galicia do futuro. Decía isto no ano 1923. E tamén engadía, e algo que nos utilizamos estas palabras para o díptico, na propia página web aparecen estas palabras de Viqueira. El dicía isto de serve a Galicia quen aproveita un salto de auga, quen fai frutificar dobremente un campo, quen crea unha compañía de navegación, quen escribe un poema, pinta un cadro,
abre unha escola, fai ciencia, podíamos engadir 100 anos despois, as persoas que fan contido digital en galego, que explican, que contan, que comparten, que xogan, que ensinan, que viven a lingua galega como a súa cultura, non? Como unha cultura ao mesmo nivel que o resto. Eu creo que nós que somos herdeiros afastados no tempo de Viqueira, pois tamén temos estas ideas da nosa cultura, o papel que ten que tamén desempeñar, non, no mundo. Creo que na vida persoal, eu que xa teño 50 anos cumpridos, pasados xa, creo que cando descubres a realidade da tua propia cultura, o valor que a túa cultura ten, comprendes a importancia desa herdanza, é unha experiencia incluso vital, esencial, digamos, que tomar conciencia desta realidade para min é algo que marca a miña vida tamén. Xa digo, tamén con influencia de onde ven influencia do meu pai, neste caso grandísima para min, e cando chegan estes momentos de cultural ou a cousas semellantes, teñen que ver coa cultura, eu cando boto máis en falta, cando noto máis a ausencia do meu pai, non? Porque son cousas coas que eran temas despois de conversa, eu falaba con el moitas veces pois estas cousas, de a ver que no cultural que había, para min era ese momento tamén de fillo-pai, de transmisión destas cousas, non? Deste cariño pola cultura galega, pola lingua, pola xeografía, por o que somos como país, non? E hoxe en día, pois, bueno, cando che falta o pai, pois xa non tes estes momentos de poder compartilo, o sea, sintes un poquinho esa soidade, non é únicamente que o perdas como pai, senón que o perdes incluso como compañeiro de charlas e de tertulia. Pero, bueno, non nos imos poñer tristes, imos pensar que este fin de semana temos esta oportunidade de dar a coñecer un proxecto interesante, que imos pasalo ben, imos tamén, seguramente, se podemos, se temos un oco, imos aproveitar algún oco para xogar un pouco Yogueser, Kahoot, estamos preparando tamén aí unha actividade pouco lúdica, que non queremos que sexa todo o día do sábado, polo menos todo entrevistas, si podemos conseguir que a xente opine, fantástico, pero tamén temos preparados outros escenarios por si conseguimos que a xente se anime a participar. Queremos que, mellor, podemos facer ali algunha cousa que sexa entretida e que o posto 43 do Culturgal nestes 3 días, especialmente o sábado, pois sexa un pouco un centro no que nos juntemos e que podamos falar e podamos coñecernos e transmitir as nosas boas vibracións con respecto ao que estamos facendo. Moi ben, pois non, creo que non queda nada por dicir do que queremos facer. Ahora só toca facelo. Son días estes para nós como directiva da organización, andamos un pouco aquí tamén a 100, a ver quen leva o material, que material levamos, quen se encarga de cada cousa, bueno, a logística propia dunha organización na que tamén compre sublinhar, compre destacar que vivimos en lugares distintos, andamos movendo por sitios diferentes, a veces non é fácil, xusto precisamente no material, non? Quen ten o material? O material está nunha casa, outro ten outra, bueno, son un pouco os inicios desta asociación, cada un fai sempre o que pode, o que está na súa man, o tempo disponible, que non é moito, a veces non é tanto como un quere, pero co tempo que temos disponible, pois dedicamos a algo que merece a pena facer. Creo que xa está comentado, creo que imos facer aquí un paréntese ou un punto e aparte. Lembrar de levar tesoiras e celo e bolis, que ao final sempre fallan nestes sitios. Moi ben. Sí, levar, decían, levar auga, non? Levar auga, porque a auga, bueno, pode ser a cafetería, pero mellor levar auga. Levaron as cadeiras, que o ano pasado non tivemos casi nin tempo de cadeiras, o ano pasado, a máis que demos nese aspecto, foi bastante mellorable, pero bueno, era o que había. Este ano sí que levamos algo máis, algo máis de material. Tesoiras, celo, bolis. Ao final, sempre é o que falta, ten razón Ludetea. Ao final, as cousas máis básicas, máis esenciais, son as que ninguén se acorda delas. Así que hai que levar ese material. Eu vou levar tamén, por parte da miña canle, cinta de doble cara, clips, que levar unha grampadora, certo. Bueno, vou levar, teño por aquí,
vou levar os meus flyers que fixen do GeoGuessr. Son flyers, lo ponemos por aquí. Mandei imprimir algúns. Bueno, a ver se me permite, porque a cámara agora está aí dicindo que non quere. Parece que a súa cámara está bloqueada. Moi ben. Bueno, pois se está bloqueada, que se bloquee, non pasa nada. Tal. Temos a outra cámara. Fago así un flyer, unha cousa sin seriña, uns voadores, exactamente, uns voadores contando un poquinho isto de GeoGuessr, os mapas que xogamos, bueno, para que a xente que o leve así sabe onde ten que entrar se quere un día entrar aquí a xogar. De que a bufanda do sofá de detrás? Home, pois é a bufanda da selección galega de fútbol. Esa bufanda compreina neste verán pasado, bueno, suño, cando xogou a selección galega, xogou a Copa das Rexións, a UEFA. Bueno, coincidiu que xogou por aquí cerca, pois foi fácil. Creo que a bufanda compreina en Cambados, exactamente, campeóns de Europa. Estiven no partido de Cambados contra Irlanda, e estiven despois no partido aquí en Vilagarcía contra Baviera. Ainda foi un outro partido máis, xogaba Belgrado contra, como era? Silesia, Alta Silesia, creo que era. E despois na final, que gañou Galicia, pois tamén estivemos ali. Pero a bufanda comprena en Cambados, en Burgáns. Precisamente en Burgáns, que onde están, creo que estaban facendo entrenamento a selección española feminina. Esta mañá creo que estaban ali facendo ese entrenamento para o partido que xogan contra Italia. Así que foi a bufanda, comprei a camiseta tamén da selección galega. Non é a camiseta mítica, aquela mítica do 2005, do partido aquel contra Uruguai en Santiago, no San Lázaro. Acórdome de aquela noite estive ali con meu irmán, ano 2005, decembro do 2005, un día malísimo de tempo. Acórdome de estar ali na grada, pois tamén vivindo con emoción aquel Galicia, creo que foi Galicia 3, Uruguai 2, non? Naquel ano. Pero bueno, esta é bufanda, xa digo, deste ano. Bufanda con camiseta da selección galega. E falando da selección galega, o que dicíamos, teño aí un libro que é moi coñecido, de Pepe Barro, que conta, entre outras cousas, conta como foi o proceso de deseño desa camiseta, non? Como foi o brainstorming de facer esa camiseta, non? Bueno, non sei se coñece esa camiseta. A camiseta da selección galega, que ela foi curiosa, porque foi un deseño un pouco novedoso, non? Sí, exactamente, ten razón aquí dos do Rei. Que me agua daquel tempo non comprala. A ver se temos por aquí unha imaxe, a podo poñer. Bueno, temos por aquí unhas imaxes, sí, mira, vamos compartir. Vou compartir esa. Creo que foi un deseño novedoso que queda marcado precisamente por iso. Todos asociamos, creo, este deseño a este día, non? Esas múltiples bandeiras, non? A bandeira galega, pero como multiplicada, facendo ese mosaico. Foi, xa digo, unha proposta un pouco arriscada, non? Para unha selección de fútbol que sempre é algo que ten moita presenza pública, o sea, que facer un traballo deste tipo, eso é algo que conta Pepe Barro no libro, conta moitas máis cousas que estas, non somente fala do seu, senón que fala do deseño en Galicia ao longo dos últimos 100 anos, diría eu, ou máis incluso. Bueno, aí temos, esa foi esa alineación dese día. Non me acordo de todos, acórdome de algúns, Diego López, Borja Fernández, Rubén, me acordo do apelido, Rubén, que era central de Celta, que era do Madrid, pode ser Capi, Nano, Pepe Barro un referente, por suposto. Pepe Barro, eu ainda recordei un día no Twitter que Pepe Barro dormiu unha noite na miña casa cando eu era neno, cando eu tiña mellor, pois debía ter 10 anos, 9, 10 anos. Acórdome de meu pai e Pepe Barro, bueno, colaboraban. Meu pai sacaba adiante naquel tempo unha revista, e Pepe Barro, que era moi noviño, facía os deseños de algún traballo, e Pepe Barro, pois eso, quedou na casa, pero bueno, quedou a dormir na casa, en vez de ir a un hotel, pois quedou na casa. Acórdome de eso, quedoume grabado, non? Este señor que queda aquí a dormir na casa, ainda o recordei, non? Un día, non? Quedaches un día a dormir, ele acordaba totalmente desa coincidencia, non?
Como era este chico, este Dez? Non me acordo deste, era moi bo este rapaz. Xa non me acordo dos nomes, Cabrejo, Losada, ¿no? E Otero aquí. Dos outros non me acordo de todos. Deus, pero Deus está aquí, non, Deus estaba, debía estar na banquilla, non? Este era Nano, sí. Este debe ser Mitchell, non me acordo moi ben dos nomes deles, a verdade. Xa pasaron aí 18 anos. Eu coincidín con el, no? Da Asociación de Diseñadores Galegos, non? Que tamén sai no libro, fala moito desto. Hai un par de semanas. Bueno, sai digamos, xa ten unha trayectoria. Coira tamén andaría por aí. Pois moi ben, así que deseño tamén, é outra parte. Ese libro que dicía antes é un libro que merece a pena ler, a verdade que se non o lestes eu aconsello. É un libro moi ameno tamén, porque é como pequenas pílulas da historia do deseño galego, deseño en Galicia. El fala non fala, xa digo, únicamente do seu, fala moito tamén do proxecto de como foi o cambio de deseño da imaxe corporativa da Casa de Rosalía. Aquel o que leva adiante esa transformación. Tamén o Culturgal. O Culturgal do ano 17, creo que é. Ese cambio de imaxe, eses novos logos que el fixo, pois, bueno, foron... Agora creo que son distintos. Non sei moi ben a que se debe este cambio que houve no último ano, pero cambiaron un pouco a logos, o que é a imaxe corporativa do propio Culturgal. Eu teño está moi ben contado todo, sí, aquí sí. Ademais, o que ten ese libro, aparte de estar moi ben contado todo, é un compromiso tamén persoal, político, é dicir, móllase moito na consideración, non queda únicamente nunha descripción dos elementos do deseño, non? A descripción, digamos, técnica, non? Sino que fala moito do simbolismo, do significado, do significado de país, o sea que para min esa parte tamén a considero valiosa, que unha persoa da súa relevancia pois tamén se posicione, non? Públicamente, non? Na súa forma de entender a cultura galega, non únicamente como un conxunto de elementos simbólicos, senón como algo cunha trascendencia tamén política, social, non? E así, Pepe Barro, pois eso, un traballo importante. Eu estou aquí tamén intrigado, buscando un pouco novidades que hai das editoras, porque a min gustame do Culturgal, entre outras cousas, cando iba de asistente, agora é diferente, pero sobre todo moverme no corredor das editoras e buscar que cousas hai novas, interesarme un poquinho por eses libros. Sempre veño con unha chea de libros, despois hai que buscar tempo para poderlos ler todos, pero, bueno, estou mirando aí, vou mirar editorial por editorial, mirando, e estive buscando aí, por exemplo, na Aira editorial, unha editorial que me parece fantástica. Hai un libro aí, unha biografía tamén dun home, non me acordo agora ben do nome, que marchou a América. Bueno, todo isto que ten que ver cos galegos en América, non sei, estou collendolle interese a este asunto. Entón, si esa temática, pois creo que xa teño na lista de libros para comprar, xa teño ese de Aira, seguramente algún máis, caerán algúns máis. Despois non hai sitio casi para poñelos, como vedes, xa non hai máis onde colocar. Hai que comprar unha casa, non sei se alguén quere dar unha sub para comprar unha casa grande, que teña espazo suficiente, que non teñas que andar preocupándote polo sitio. Porque nun piso enseguida chegas aos topes, aos límites físicos. Así que é así. Pero bueno. Vale, quería xogar un poquinho GeoGuessr, onde que somente xa unha partida ou dúas partidas, por quitar esta cousa así tamén do xogo, que, como dicimos por aí, algo de xogo queremos facer. Imos GeoGuessr, témolo por aquí, vale, ben. Imos facer un par de partidiñas e xámolo aquí. Creo que xa contamos o esencial, creo que ninguén se vai... Non sei se quero alguma cousa por comentar, pero espero que sí, espero que todo o mundo teña claro onde estamos e que imos facer. Compartimos aquí, vale. Vale, imos xogar aquí
Mapas, a ver, mapas, mis mapas. Estou facendo aquí mapas. Estou facendo un mapa do Río Miño, precisamente por outro libro que tamén, ahora que o libro de Jesús Fraga, que é un libro que se chama así Miño, surdiume esa idea de facer un mapas de lugares que están nas beiras, nas ribeiras do Río Miño, tanto do lado da lá, do lado da cá, tanto nos ten. Poñemos Miño Miño, podemos poñelo solamente con NH, pero bueno, para entendernos que é Galiza e Portugal. Non imos xogar o de cidades galegas ao completo, porque o outro é máis complicado. Entón imos co de cidades galegas, porque non me pasai así. Publis, vale. Cidades galegas. Empeza por o meu pobo Camposancos. Sí, hai Camposancos, mira, podemos miralo, Pensas que en Camposancos aparece. Mira, esta é a edición, como funciona, como é a edición dun mapa no Lloguesa, non? Vas buscando ubicacións, Camposancos por aquí, non? Aquí. Bueno, temos aquí pasarse, pero había que poñer unha en Camposancos. Se tal, poñemos unha en Camposancos. Aquí. Ten que ser nestas liñas azuis, que é onde hai... Bueno, hai aquí a praia, pero temos aquí... mira, temos aquí... a ver aquí. Ostras, sai aquí mirando pro ceo, como isto. Que pasou aquí? Bueno, isto está aí, está un poquinho... A pasarse a Porto de Camposancos, perdón. E aquí que será? No, pero isto non sei por que sai así. Non sei, que infixo aquí as imaxes. Non sei por que sai así. Non sei, verdad? Que sai? Pasa unha cousa aquí rara. Non, porque isto non é... Ah, vale, non é Google normal, non? É outra cousa un pouco rara. A ver, por aquí. Pero bueno, esta ubicación sí que funcionará ben. Sí, aquí temos, ves? Esta sí que se ve ben. Aquí nesta esquiniña. Aquí, observando isto, bueno, está claro que identificamos que no final, ¿no? No final do río, cando se chega ao mar, Praia do Muiño. Vale, unha vista moi bonita. É así, eu, mentre estaba facendo o mapa, estaba pensando, claro, a ver, algunhas destas do final, pois é fácil ubicar o tramo do río no que estamos, non? Pero nas primeiras o río, como é tan pequeno, non parece nin siquiera que se vese un río, non? Estamos por aquí, por exemplo, por aquí. Bueno, Fonmiñá, oeste. Claro, isto. Pero bueno, tamén, se estamos falando do mapa do río Miño, vemos que tan estreitiño, podemos imaginarnos que estará no comezo. Digo isto porque estou pensando coa mente de profe, non? De quizá ese un xogo, unha aplicación deste xogo, podía ser cando estudamos o tema dos ríos, os distintos tramos dos ríos, non? Do caudal dos ríos, pois quizá sería interesante facelo como un xogo, non? Se é tan estreitiño, onde pode ser? Se está ancho, se xa se ve a desembocadura do río, pois marcaron no mapa, ainda que non sexa preciso, non quedas pedir aos rapaces que marquen o 5K, pero sí que interpreten, non? Que interpreten, que razoen, coñecendo un pouco como son os ríos en xeral, calquera río, interpreten un poquinho onde debe ser, non? Que non o poñan isto, polo menos que non o poñan, non marquen no final. Case se pode convertir en unha especie de exercicio de repaso dos ríos, non? E o río Miño, pois tamén ten, despois nesta fase aquí entre Lugo e Ourense, aquí hai unhas vistas, unhas imaxes moi chulas, toda esta zona tamén. E ben, surdiume esa idea de facer un do río Miño, pois a partir dese libro. Que eu creo que o libro de Xesús Fraga, creo que Xesús Fraga, se non me equivoco, é tamén un pouco o libro este do Danubio, non? De Claudio Magrís, non? Que creo que cando penso nun libro así, contando un pouco un río, non únicamente desde o punto de vista xeográfico, non? O hidrográfico, senón cultural, penso no libro de Magrís. Así que a mellor é unha especie como de Magrís do Miño. Creo que o libro fala deso, das ribeiras, das cousas que hai, dos símbolos. É o clásico de Claudio Magrís, exactamente. O clásico, eso, un libro dedicado a un río e que trate non do río únicamente, senón dos lugares polos que pasa, dos sitios, da cultura de cada sitio. Creo que ese é o libro, digamos, o paradigma do libro dese tipo, non? Bueno, estou un pouco, teño a curiosidade de ver si ese libro vai nesa liña ou é unha cousa diferente. A mellor engánome e o libro que do río Miño pois é distinto.
Vale, ben, Sete cidades galegas. Vale, pois imos ver algo de sete cidades galegas. Pois non sei por que non podo entrar por aí. Sete cidades galegas, aquí está. Vale, pois imos acabar con este mapa, xa que tamén falamos de Pontevedra, que é o lugar onde se celebra o Culturgal desde hai moitos anos, pois un mapa urbano de Galicia. Imos facelo. Vou facelo primeiro eu, despois se que tal comparto aí eh, comparto ligazón. Eh, onde estamos? Isto que Vigo. Media Market, non? Media Market en Vigo. Bueno, estamos aquí en Vigo. Berbés, Bouzas. Facilito, verdade? Facilito, claro, estamos. Este é o centro comercial este, como se chama? Estive unha vez só, Unha vez alase, non? Debe ser por aquí detrás. Entendí sempre Benfica, sempre Benéfica, entendí sempre Benfica. Digo, ostras, sempre Benfica. É verdade que a reunión fixémola por aquí, non? Aquí, non? Por aquí. Alaxe. Foi un día co meu fillo, un día por aí, porque para él, bueno, él naceu en Vigo, así que é vigués, de nacemento. Que vive aquí en Vilagarcía. E un día acórdame de ir con él aquí e compramos un autobús de miniatura, que aínda ten ese autobús. Era un autobús de miniatura da selección de Brasil do Mundial, non sei que Mundial foi, 2014, non? Pon Brasil, non? Ese, un autobús en miniatura. Sempre se acorda de ese día que fomos ali a comprar ese autobusiño nunha tenda de aquí do centro comercial Alaxe. Grande Wondicherry, sí. Anda por aí. Non quiso entrar, porque anda así un poquinho, non sei, anda un poquinho medio pachuchiño. Algo así, non anda moi animado. Bueno, marquei un poquinho máis ou menos na zona, non era tan no extremo. Vale, seguinte sitio, a ver se estamos en Vigo outra vez. Bueno, isto parece Coruña, non? Eu digo que isto é Juan Flórez, non? Pasamos de Vigo a Coruña, Juan Flórez. Efectivamente, Juan Flórez, ali no final de Juan Flórez. Quería 33 metros, Vale, Juan Flórez. Juan Flórez. É que sempre me lío aquí esta cousa de por aquí, non? Juan Flórez é esta de aquí. Isto máis ou menos debe ser por aquí ao final. Eu creo que no final, cando xa hai esta diferenza aquí de altura, non? Bueno, máis ou menos por aí. Era máis atrás, non? Non era tan aquí. Bueno, 230 metros. Pensei que era aquí e era máis por ali. Aproximado. No momento están sendo fáciles, Bof, isto está sendo moi fácil. Parece que está feito, non? Isto abarca centro comercial. O que vemos alá realmente é Pollo, Concello de Pollo. Estamos aquí en Pontevedra. Precisamente falamos de Pontevedra. Ponte da Barca, estamos máis ou menos. Xa estamos despois da ponte, non? A ponte xa está acabada. Bueno, máis ou menos por aí. Era máis por aquí. Non, aí, é aquí. Está feito para principiantes, a verdade é que parece un modo principiantes, Porque se mentras te sexan así, non creo que sexan as 5 así. Depois cando saia unha rúa ali no barrio da Ponte de Ourense, xa non vai ser tan fácil. Vale, estás a... Bueno, temos aquí pista, non? Lugo, Mutuo de Seguros a prima. Lugo eu non sei moito. Su Majestad el Rei Don Juan Carlos I visitó El Progreso en su centenario. É o periódico El Progreso. Ostras, onde está a sede do xornal de Lugo? A verdade é que a pista eran bastante boas. Se non pusera Lugo na furgoneta, sigue sendo fácil. Que eu teño posto en No Move. Pois entón vas mellor que sexa fácil, porque senón... Exactamente, está todo... Porque é un string que está condicionado para que non haxa... Incluso debería haber 7 rondas, en vez de 5. Lugo sí, pero onde está o Progreso? Onde está? Non creo que estea dentro da... Non ten pinta de estar dentro da muralla. Aquí eu non sei onde estará isto. Oslo. A ver se va a ser Oslo. Por aquí Oslo. Non sei onde pode ser isto. Vale. Lugo. Marcamos por aí, non sei. A ver. Non, é de aquí. Non é na muralla, pero é bastante cerca da muralla. Bastante Rúa Ribadeo, por aquí.
Toca saír Ourense, toca Ourense, Colexio Atlántida, pois isto ten pinta de Vigo, non? Atlántida non é en Vigo. Isto ten pinta de ser aí por... Uf, vaya sitio tamén, Que é Vigo, zona de... A ver, está claro que é Vigo, eso, o sea, eu diría por aquí, Navia, non sei, Colla, por estes lados, por aquí. Alcabre, Atlántida, que soame moito este de Atlántida de telo visto outra vez, Escola infantil entre Nava e Colla, non? Navia e Colla. Vale, entón que por aquí? Ostras, Cesarino Ferreiro, Navia. Pero isto é Navia, claro, Navia non eses edificios que hai grandísimos, non? Senón por aquí. Tirando máis a Bouzas, claro, tirando para baixo, non? Bueno, vou dar por aí a ver se non quedo moi lonxe. Atlántida, bueno, Avenida Atlántida de aquí, claro, que Avenida Atlántida... É dicir, Avenida Atlántida. Hai Escola Atlántida que estará na Avenida Atlántida. Isto tamén é Atlántida, pero pasa que é moi longa esta, Claro, isto, Avenida Atlántida é moi longa. Por iso me soaba a Avenida Atlántida, pola rúa, non? Claro. A mí soame isto de ver, pero o que me quedou a mí grabado foi o nome da rúa. Entón pode ser por aquí, vamos poñer unha cousa intermedia. Era aquí, Colegio Atlántida. Ajá. Rúa Rocío. Hai un kebab aquí, Bouzas Doner Kebab. Aquí cerca. Había que facer un mapa de kebabs, non? Ao final foi Vigo, Ao final foi Vigo. Ese se queda ben pendente, telo marcado aí como sen ler, non? Marcado pero sen ler. Bueno, imos facer unha... Se queres participar, quen que estea por aí, se que participe. Facemos unha partidesa e xogamos un destes. Ademais, incluso nas partes é máis fácil de elixir o mapa, porque aparece isto de aquí abaixo que está fantástico. Vas aquí, buscas os teus mapas. Eso sí, pois teño tantos mapas que vou casi chego antes buscando que pasa aquí? Porque non o colle. Hai que darlle a buscar, vale. Vale, configuración, 1 minuto 30. Podes facer zoom, podes facer o que queiras. Emoticonos, non queremos xente spameando no chat. Invitamos, copiamos, damoslle aí. yogueser.com/join, que aínda estivemos en unha escola xogando tamén algún día. Xa teño xogadores, son expertos, xa podían xogar na fase previa do Mundial de Yogueser. Xogamos un mapa outro día na clase do Salnés. Claro, tratamos de utilizar mapas de zonas próximas. E nas zonas próximas, pois moi ben. Algúns moi ben, outros non tanto, pero bueno, a maioría moi ben. Incluso gustalle moito xogar o de Team Duels, ese é o que máis les gusta. Cando dices, pois xogamos un de League Challenge, non, un Team Duels. Por equipos queren xogar, a ver, pois, cando alguén marca pronto enfádanse con quen marca, pero quen marcou? Isto que pasa aquí? Non? Bueno, nos momentos así mortos é un divertimento tamén interesante. Moi divertido, eu paso, vamos, de maravilla aí, xogando, vendo como xogan elas. Imos darlle porque estamos aí pusquis, vaya levo, é un duelo, é case un team duel isto. Un team duel ou un duel sin team. Vamos alá. A ver onde estamos, a ver quen gaña, Pusquis ou Mallalevo. Estou pensando que había que facelo non move case mellor, Ostras, sí. Ou con menos tempo hai que facelo, Pero por facelo así un pouco en plan chill, porque estamos así xa saio máis veces isto e nunca me dou conta de onde está isto.
Non sei. Non sei onde está. Vou poñer un pouco de música. Que é tan chill que dá tempo a poñer música e todo. Pois que se marcou, cara, pero eu xa digo, xa o vi máis veces este, non é a primeira vez que sai, ni moito menos, é o campo este, pero bueno, marco por aí, eu que sei, eu creo que por esta zona, pero non estou seguro. Por aquí. E iso que estou na Biblia, joder, pues, aí estaba, mira, campo de Santa Isabel, non? Santa Isabel, que era o campo de Compostela antes de ir para San Lázaro, non? Eu nunca estive neste campo, pero aínda me acordo de Ourense xogando aquí no, contra o Compostela, en Santa Isabel. Bueno, 4.988 puntos, 4.974, vai por diante el Puskis Celta. A ver que pasa nas seguintes imaxes, sitios. Bo, pero isto que pasa aquí? Isto creo que está patrocinado, porque tamén sai sempre no mesmo sitio. Eu, de verdade, para min que hai algún tipo de patrocinio oculto que nós non sabemos, porque senón non se comprende que sempre pase isto. Marca por aí, eu creo que é por aí. 5K, 11 metros. Canto fixo aquí? Tamén 5K, 5K, claro, estamos aquí, non? De feito, estás 1 milímetro máis cerca, creo. Caramba, para non ser enseguida que topamos a Coruña, coñecemos ben Coruña, sabemos ata que sitio é. Praza del Tebeo. Es la Praza del Tebeo. É a praza do cómico. A 9 metros, mira, ves? Eu 11. Vale, e isto... Ostras, isto... Eu creo que sí que sei. Creo que é o que eu penso. Creo que sí. Debía ser menos tempo, menos tempo, menos tempo. Por aí máis ou menos. Eu xa marquei, agora está Puskis buscando aí. Creo que é unha cidade que Puskis non busca con comodidade, non lle convence moito. Prefería outra. Vai coñecer máis a Coruña que esta cidade, seguramente. Puskis Celta coñece máis Coruña. Aí estamos, ahora foi 5K, ahora... Bueno, 4.940 puntos, quedou a 60 dos 5K. Si son. Si son. Moi ben. Praza de Galicia aí ao lado. Vale. Creo que se sai Pontevedra podemos montar. Se sai Vigo, Coruña, non. E sai isto. Home. Ostras. Bueno, aquí tamén así, é que tampouco... Non sei. Aquí sí que vai ser catástrofe. Estamos aquí xa movéndonos en lugares descoñecidos. E parou a música e todo, Eu non sei que pasou coa música. Tanto, pues...
Cando hasta o último segundo. Ah, pois estábamos aí, certo, na avenida de Esteiro, Ferrol. Tivemos que sudar un pouquiño para encontralo, por lo menos eu, eh. Nada, Puskis nesta ronda sí, pero Puskis aí leva vantaxe, mira, levou vantaxe na primeira e xa non hai maneira de remontar, eh. Remontada imposible. Ronda final. Ronda final, pois para ser a ronda final, coidado, que o sitio se las trae. Bueno, sitio urbano porque o di no concello de non sei onde. Ostras, isto. A min me pinta de que gaña. Bueno, estamos vos. Claro, así calquera. Tío, que sei, tiran para a túa casa, isto, non? Así como, si son. Que parece que estamos xogando, sacamos 2 partidas, creo que dos 10 sitios, en 4 fomos no mesmo lugar, eh? Se non me confundo eu aquí de país. Non sei, estou perdido aquí. Ah, mira como está, quedaches que a 1 metro. Era aquí, porque claro, pois esa Masador Mondariz era por aquí. Baixamos por aquí, baixei eu polo menos por aquí. Claro, mira, van que de aquí non hai enlace Termina a partida. Huskies, Celta, campeón. E eu segundo. 19 metros quedaches. Pero bueno, ao final, resumen de la partida. A ver. Ourense, sempre falamos aquí que pasa? O interior de Galicia non existe, AP9 todo, non? Estamos como sempre, eh? Este é o de sempre. Facemos o xogo e xa non existimos nin no xogo. Xa todo na mesma. O Eixo Atlántico, estou eu do Eixo Atlántico un pouco xa farto de escoitar eso de o Eixo Atlántico. Nin Lugo nin Ourense, eh? Vigo, Pontevedra, Santiago, Coruña, Ferrol. É dicir, vamos, está organizado para iso. Puskis, agora ven aquí un resumo, te di cantos conseguiches en cada unha, aparece aí a túa cara ali, 5K, nos dous sitios, no 2 e no 5. Onde fallei eu? Na primeira fallei moito, claro, que na primeira foi onde estivo o problema. Vale, xogamos outra e descansamos. Son as 6:30, descansamos que xa estivemos aí suficiente. Que hai que recuperar para. Frigorífico, matadero frigorífico municipal. Non digo nada. Non digo nada e lo digo todo, como di outro. Non digo nada. Estou aquí calado, que prefiro non dicir nada. É un marco xa. Sobra o tempo. Sobra tempo. Mira a musiquiña, que. Onde está a música?
Bueno, marcaches en Ourense, tampouco Ourense sacaronche do teu terreno, da túa zona de confort, como di a xente, non? Zona de confort, e aí. Bueno, eso non é o centro da cidade, eso é o barrio da Ponte, que está do outro lado. Pero bueno, somos capaces de terlo no centro da cidade, non, Praza Maior. Está aquí cerca da Chavasqueira, está aí o matadeiro. Tampouco marcaches no centro, Te fuches aí un sitio random onde puideches. De momento vou en cabeza eu, pero non te podes confiar. Sobre todo se hai un sitio como este. Imos ver que pasa nesta. Bueno, aquí tamén marquei aí todo Pondal, guíeime por aquí polas vías do tren. Vai ser por aquí. Santiago de Compostela. Seguinte, terceiro sitio. Fuches para outro lado, non viches as vías. Vale, isto, vale, sí. Ben. Sí. Estaba pensando a todo o que me queda por facer despois desta historia. Teño aí cousas que facer. Así que papeleos e burocracias. Outra vez Pontevedra. Cerca do Museo de Pontevedra. Museo de Pontevedra. Cerca da rotonda, cerca da ría de Pontevedra. Moi ben. Marcamos aquí a última. No, a penúltimo, mellor dito, penúltimo sitio. Tus copas en Visnu. Visnu Latino. Esto. A ver. Bueno, estamos... Bueno. ¿Cómo era esto? Lugo pareceu ao final outra vez era cerca de onde estaba o Progreso, parecía aí o Progreso, o edificio do Progreso. A verdade é que este mapa, claro, mapa que está así cinxido ao que as cidades, estou pensando que é útil tamén para a xente que empeza no Vello Gueser para practicar un pouquiño, non perderse así nunha cousa como moi grande, non? E o último sitio, pues estamos aquí en un lugar
no que non hai moita cousa, unha rotonda, vale. Ostras, no, pero non hai por aquí. Estamos bastante perdido. Iso é Lugo. Que tal, Pablo? Tal cual, Ourense. A mellor é Ourense. Pero entonces, é por aquí. Non estaba un pouco perdido. Vou deixar por onde estaba. Vai por aquí. Claro, máis por aquí. E daqui. Dieme aquí, esta zona, claro. Bueno, aquí está a rotonda, claro, por eso está aquí esta autoestrada. Bouzas, Bouzas. Por pouco, no final, a última remontada de Puskis na última era para mirar, a ver como foi a última. A miña última foi bastante mala, 4.564 pontos. Puskis non fixo 5.000, pero casi. Así que aí, menos mal, se hai un sitio máis, era remontada. Moi ben, Pablo, que tal? Como andamos? Esta fin de semana andarás polo Culturgal ou estás aí liado con outras cousas? Veremos a Pablo Rodríguez de Vila polo Culturgal. Sí, vale, moi ben, pois fantástico. Estaremos aí no posto 43, xa está reservado. Eu estarei o sábado e o domingo. Mañá non creo, porque xa é bastante complicado. Nunca estiveches? Bueno, pois, se nunca estiveches, seguramente a primeira vez é interesante, ves a moita xente e seguramente coñeces xente que andará por aí en distintos postos. Creo que está todas as editoras, a Mesa pola Normalización Lingüística, asociacións, librarías tamén hai, bueno, hai un pouco de todo. É unha feira, realmente é unha feira. E nada, estivemos explicando antes un poquinho que imos facer na asociación, non? Imos facer aí ese directo con entrevistas, entrevistar a xente, dar a coñecer o que facemos, cales son os nosos obxectivos, propostas, e facer un pouco de socialización, que estamos un poquinho cansos de sempre xuntarnos por videoconferencia. E como vivimos en lugares distintos, pois a oportunidade de podernos ver, como foi tamén na Asamblea Xeral, pois hai que aproveitala, non? Para un que vive aquí en Vilagarcía, pois a Pontevedra non leva moito. De Lugo sai distinto. De Lugo a Pontevedra, non sei como está eso de ir de Lugo a Pontevedra, non sei se é moi cómodo, moi fácil, non? Ainda levará tempo ir de Lugo a Pontevedra. Pois nada, pois imos aquí entre todos facemos o que podemos aí no posto. Moi ben, Pablo, pois encantado de que veñas, verdade? Aparte das persoas que sodes socias, pois sempre é un plus tamén de motivación, non? Poder contribuir de alguma maneira en engrandecer a asociación, do que se trata tamén, agradecer con todo pois o que a xente fai nas redes. Antes estivemos falando de ti, precisamente, falamos un poquinho do repaso da colega, miramos un poquinho a web, e na web, bueno, aparecen os enlaces ás distintas canles, entre elas tamén a túa, por suposto. Vale, pechamos aquí isto. E nada, íamos despedirnos, íamos acabar de preparar algunhas cousiñas que estamos aí deixando para o final, como sempre. Algúns xogos, queremos levar algúns xogos preparados, por si te hai a oportunidade de facelos, de facer algún GeoGuessr, quizáis, ou de facer algún Kahoot, coa xente que se achegue ao stand, ou posto, podese facer co móvil. Podemos tratar tamén de
de deixar un momento tamén para a parte máis lúdica e entreter a xente. Se podemos facémolo, se non, se estamos liados noutras cousas, pois adiante, o que vaya surdindo. Eu non tampouco son moi amigo de planificar demasiado, porque pois sei que cando chega o momento, moitas cousas son improvisadas. Hai que levar un poquinho un plan do que queres facer, pero deixaron sempre un pouco de marxe a as cousas que surgirán que son imprevisibles. Realmente, nunha feira como esta na que hai moita xente movéndose, pois seguramente aparece a oportunidade de poder falar con alguén que non contabas, e tamén, bueno, ser flexibles, non ter un horario aí marcado do que imos facer en cada momento tampouco ten moito sentido, non? Hai que ser esa flexibilidade, pois se non é agora, despois. E nada máis, simplemente eso, Pablo, vémonos os sábados, e andas por alá por Pontevedra, e o resto de xente, pois, que eso, se alguén se pode achegar, que se vos achegades, fantástico, se non, pois noutra ocasión, que haberá máis ocasións para podernos ver. Tamén queda pouco xa para, despois do Culturgal, hai que prepararse a Asamblea Xeral da Asociación, a ver onde a facemos este ano. Seguramente cambiaremos Vigo por outro sitio, non por nada, sino por movernos un poquinho polo mapa galego, non facelo nun único sitio, non queremos facer como Culturgal neste caso, non? Queremos movernos, bueno, evidentemente o máis lógico será moverse polas cidades porque é máis fácil chegar a elas, Coruña, Santiago, Ourense, Lugo, Vigo, Pontevedra. Bueno, Pontevedra saímos estar, e a ver se conseguimos tamén eso, achegarnos tamén a todos os sitios. Haberá que ir tamén, eu teño gañas de ir algunha vez a San Saturniño, que é onde está a sede da asociación. Ao mellor no verán poder aproveitar algún día e poder facer ali unha convivencia, estaría ben. San Saturniño, que eu non coñezo, unha zona que non coñezo en absoluto, e creo que tamén agradecer tamén a colaboración do Concello de San Saturniño, que ofreceron todas as facilidades para que a asociación tivese unha sede, un lugar onde establecerse, e facilitaron todo o proceso burocrático de creación de asociación, e ese momento para nós foi tamén moi importante, que o recoñecemos. Tampouco coñece se quedache algo mellor, sí. Tampouco moito mellor, pero bueno, sí, comparado con alguén de Ourense, por exemplo, non? O David, o que viva en Vilagarcía, ir a San Saturniño, hai que coller a P9, creo, ata, non sei se, bueno, a Ferrol hai que ir prácticamente, Ferrol, e despois en Ferrol, pois non sei moi ben que hai que facer. Habrá que poñer o GPS o día que vayamos para non perdernos, para ir a Lobeira, que non sei se é lugar ou parroquia, creo que é lugar, non é lugar, non é parroquia, lugar do Concello de San Saturniño, que dali é o Fran da Lobeira. O que lle mandamos, se nos está escoitando, se nos ve despois, un abrazo grande, un saúdo, e que mañá ten traballo, porque mañá vai estar el ali no posto do Culturgal, así que temos que cuidar tamén moito a Fran, para que nos dure moitos anos, porque co esforzo a veces que fai, temos que cuidar un poquinho máis todos. Así que, con esa mensaxe de cooperación, de ánimo para todo o mundo, pois deixámoslo aquí, e vémonos en Pontevedra. Estamos aí desexando que esa empece o Culturgal, e podernos encontrar, e poder falar, poder tomarlle algo, comemos, charlamos, tomamoslle un café, unha cerveza tamén, por suposto, e así pasamos eses días. Así que nada máis, un saúdo, e coidadevos moito. Chao.